Nesta incursión no mercado irlandés, o alcalde de Boiro, acompañado polo presidente de Portos de Galicia, mantivo unha xuntanza con representantes de Tour España en Irlanda, co fin de dar a coñecer os recursos turísticos con que conta o municipio vencellados á náutica recreativa. Dentro da estrategia de Boiro de ofrecer os seus produtos e os seus recursos turísticos, facemos unha incursión no mercado irlandés co obxectivo de ofrecer os nosos recursos e ampliar a diversidade turística e que o turismo internacional acceda a Boiro. Tivemos unha reunión con Teresa Gancedo, que é a directora e a management de Tour España en Dublín, para ofrecerlle os nosos produtos. Tivemos unha reunión importantísima con todos os tour operadores que traballan en Irlanda para acercarlle o que é o noso produto turístico, os náuticos e todo aqueles servicios que se pode ofrecer desde o noso pobo. Tamén tiveron ocasión de coñecer as instalacións de diversos clubs náuticos irlandeses, como o Irish Yacht Club, o Royal Cork ou Kinsale, que aglutinan preto de 4.000 socios, potenciais clientes da náutica galega, a través das numerosas rutas internacionais que recalan no náutico de Cabo de Cruz. Son náuticos que se acercan casi unhas 4.000 personas de socios, e o cual intentamos é, ademais de chegarlle os nosos recursos turísticos e favorecer que as súas estancias poden aproveitar todos os nosos produtos, os nosos ofrecementos, ademais incorporar unha estrategia de acercamento de participación nestas incursións tan importantes nas que participa Boiro, que é o remonte do Ulla e da Ría da Arousa, esa ruta xacobea que temos Ría da Arousa, Ulla, e tamén o que levamos facendo durante casi 4 ou 5 anos, que é o Cabaleiro da Escuncha. Precisamente estas rutas supoñen un punto de partida para a organización dunha travesía náutica con motivo do Xacobeo 2021, tal e como anunciou Portos de Galicia.